Benvidos a ITFAB, un espazo onde ofrecemos solucións integrais en deseño e fabricación de produto, acelerando e abaratando a súa posta no mercado. Para iso, en ITFAB contamos cun equipo de enxeñeiros en deseño industrial, expertos en ferramentas de modelado asistido por ordenador. Grazas a este equipo, conseguimos deseñar e ensamblar aquí en Galicia as nosas propias impresoras 3D, dotándonos dun músculo productivo enorme para poder ofrecer unha solución eficiente, rápida e personalizada, capaz de fabricar dende unha ata miles de unidades de un produto. Un cliente con necesidade de fabricación dun produto X contacta connosco a través dos formularios da web ou correo electrónico. O cliente non necesita ter coñecementos previos de deseño nin modelado 3D, simplemente darnos unha explicación detallada do produto. Isto pode ser un esquema, un plano sinxelo en 2D ou unha serie de referencias a partir de imaxes ou produtos xa existentes. Unha vez establecido o que o cliente necesita, ITFAB desenvolverá un modelo 3D digital do produto, a través do cal procederase a fabricar mediante as nosas impresoras 3D de medio ou gran formato, segundo o produto, como podedes observar. Para a fabricación, dispoñemos dunha ampla gama de materiais estéticos e funcionais, principalmente polímeros termoplásticos. Todos eles reciclables e sempre ofrecendo a posibilidade de traballar con opcións xa recicladas. Isto é, a fabricación con refugallos de plásticos que perderon a súa condición de residuo e volven así á cadea de produción. Hai que destacar que, aínda que moitos dos nosos clientes xa dispoñen de experiencia en deseño 3D e xa nos envían os seus arquivos para fabricar a través dos formularios da web, estes arquivos serán sempre sometidos a unha extensa avaliación e asesoraremos ao cliente para que finalmente obteña o produto máis óptimo posible gracias ao noso coñecemento do campo. Unha das grandes vantaxes que ofrece a fabricación digital mediante impresoras 3D é que unha única máquina pode producir un rango ilimitado de pezas diferentes. Consideramos que ITFAB merece ser o gañador do premio a mellor iniciativa empresarial porque situamos a Galicia no mapa como referente en fabricación sostible e baixo demanda, cun servicio tecnolóxico único transformando materias primas recicladas en produtos de alto valor engadido e que, ademais, fabrícanse utilizando a nosa propia tecnoloxía, evitando así depender de empresas externas.